conselleira de Facenda, a Elena Muñoz Onterí. Como conselleira de Facenda, observar e facer cumprir a Constitución e o Estatuto de Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado, e exercitar as miñas funcións no interese supremo de Galicia e de España. Nomeo conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria a Jesús Vázquez Abad. Prometo ser fiel ao meu mandato como conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, observar e facer cumprir a Constitución e o Estatuto de Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado, e exercitar as miñas funcións no interese supremo de Galicia e de España. Nomeo conselleira de Sanidade a Rocío Mosquera Álvarez. Prometo ser fiel ao meu mandato como conselleira de Sanidade, observar e facer cumprir a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia e as demais leis de Galicia e do Estado, e exercitar as miñas funcións no interés supremo de Galicia e de España. Dada por Lei 11/1988 do 20 de outubro, nomeo conselleira do Medio Rural e do Mar a Rosa María Quintana Carballo. Dado en Santiago de Compostela, 3 de xaneiro de 2012, Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleira do Medio Rural e do Mar. Lo cual puede ser realmente difícil. Vamos a ir saliendo. Salimos, por favor. Salimos, por favor. Venga, salimos. Pese aos enormes obstáculos da crise, hai un mañá do que estamos máis preto, pero que, como dixen na referida intervención de fin de ano, é preciso, a cambio, reforzar pautas que nos leven a priorizar as necesidades e a entender os inevitables sacrificios. Forma parte da mensaxe que, como presidente das galegas e os galegos, tiven a honra de transmitir aos cidadáns. Pero é moito máis porque é a mensaxe que moito antes nos teñen transmitido os cidadáns, os seus representantes públicos. Que xa esa mensaxe fixeron hai 3 anos, e que esos cidadáns esa mesma mensaxe nos la transmiten cada día, e que reiteraron de xeito inequívoco nas últimas eleccións que teñen desencadeado esta remodelación da Xunta de Galicia. Esa mensaxe que nos envían os cidadáns temos que escoitala, temos que entendela e temos que aplicala, empezando por nós mesmos. Así o pretendemos cando ao inicio da legislatura nos anticipamos o resto das administracións españolas reducindo a metade os altos cargos da Xunta de Galicia e introducindo a austeridade no vocabulario político español. Así, o seguimos a facer cada día cando reducimos ao máximo posible os custes burocráticos prescindibles, suprimindo 2/3 dos entes que conformaban a administración paralela ou eliminando, por exemplo, 9 de cada 10 vehículos oficiais. E así o facemos agora, conformando un goberno cun 40% menos de consellerías que na legislatura anterior, sendo unha das administracións autonómicas que ten un maior volumen de competencia a xestionar, pero a vez un dos gobernos máis reducidos e que supón, en consecuencia, un menor esforzo e un menor custe para os cidadáns. Os gobernos debemos gastar o mínimo posible en nós mesmos e o máximo posible nos cidadáns. Debemos priorizar para poder avanzar. É o que nos exixe o sentido común, é o que nos exixen os tempos, en definitiva, é o que nos exixen os galegos e as galegas, os únicos cos que temos que rendir contas.